gracias por acudir a esta roda de prensa para a presentación do calendario para o ano 2020 que publicamos todos os anos desde o Concello de Arteixo. Este ano, igual como o anterior, vamos a intentar que sea un fomento da participación da cidadanía, donde queremos que todos os veciños participen con fotografías en cada mes con temas relacionados co Concello de Arteixo. O tema elexido vai ser Arteixo e arte, porque creemos que hai moito arte en Arteixo e que deberemos plasmalo. O obxectivo do concurso, igual que o ano pasado, vai a ser 12 meses, 12 premios, donde cada unha das fotos que resulte gañadora vai a levar un premio en efectivo. O usuario vai participar no concurso fotográfico a través da aplicación EASI Promos, subindo unha foto relacionada cas artes. O concurso empeza a partir de mañá, que estarán publicadas as bases na web municipal e rematará o día 27 de outubro. Como xa dixen antes, a fotografía ten que realizarse no término municipal de Arteixo. Necesitamos que teñan calidade suficiente para ser impresas no calendario físico. Os formatos son JPG, PNG ou TIFF, que vai recollidas sempre no formulario. E despois o formulario tamén estará disponible na página web. Son Nico Rabuñal. Eu dedico a escultura en pedra, sobre todo a talla en pedra. Por informar un poquinho sobre o que vai o concurso, pois vai un pouco relacionado cas artes, como dixo Patricia, engloba un pouco a fotografía, poden ser os monumentos que hai no Concello, que hai abondo, por dar unhas pistas sobre os retablos das iglesias que pode haber, podense incluir, cada un na súa casa pode ser que teña un pequeno artista e tamén vale, un que baile, un que cante, todo este tipo de historias. É un concurso bastante atractivo porque hai uns premios en metálico que son vos. Tamén o fondo é visibilizar un pouquinho esta parte artística do Concello, que está moi ben, que se anime moito a xente, que xa está na página Easy Promos, é onde teñen que ir a facelo, e que non perdan o tempo, que xa mañá xa poden clicar aí todo para diante. E o mellor que pode facer Easy Promos é onde se subirán as fotos, estará linkada na página web do Concello e tamén nas redes sociais. O fundamental é visibilizar todo o arte que ten Arteixo e que todos os arteixáns participen e se animen para facer un calendario ben feitiño e que este nas casas de todos os arteixáns. Tamén se poderá descargar o calendario de forma virtual despois, pero sí, é bonito que cada mes haya unha representación artística en riba da mesa, no despacho, na cociña, por onde queira. Sí, y sobre todo lo que hablábamos antes, ¿no? Más allá de los premios económicos, si conseguimos reconocer una vocación de alguien que está ahí latente y pues empieza a ser un artista que estaba ahí, que no se sabía, pues estaremos muy orgullosos de ello, ¿no?